Vimos, efectivamente, facendo pois un seguimento á campaña de Merca Proximidade, na que, a través deste mecanismo, fomos quen de que tuviéramos máis de 450 agricultores, gandeiros e tamén empresas do noso sector primario, pequenas queixerías, bodegas, pois que foron incorporando os seus produtos ás diferentes cadenas de distribución. Boa parte deles, e hai xa unha cantidade tamén importante deses produtos que se están vendo estes días nos lineais das cadeas de distribución. A todas e cada unha delas, eu lle quero agradecer moito o esforzo realizado, e agora o que queremos é seguir potenciando esta campaña de consumo de produto galego, que é do que se trata co traballo que estamos a facer, coa cancela de Bou de Superfeirón. Vamos a facer un traballo nas próximas semanas en redes sociais, vamos a impulsar esta campaña coa finalidade de que se poida consumir tamén estes produtos galegos con máis intensidade na casa. Traballaremos tamén co cancelo de feirón caseiro, feirón na casa, e o que pretendemos, en definitiva, é ligar agora o consumo a gastronomía, buscar que a través de receitas, a través de participación, a través de iniciativas diferentes que iremos trasladando nas próximas semanas, pois se poida tamén ligar a certos agasallos e que a xente incentive o consumo na casa dos produtos galegos. Repito, produtos extraordinarios que se teñen que ligar tamén a esa gastronomía e, polo tanto, a partir da posibilidade de que se compren eses produtos, que se consuman tamén na casa. En definitiva, o que pretendemos coa nosa campaña é impulsar o consumo de produto galego como un mecanismo de agradecemento a eses agricultores e a eses gandeiros que estuveron aí e que foron capaces durante toda esta pandemia de provernos dos alimentos. Estuvemos con eles dende o primeiro momento, buscamos canles alternativos de comercialización cando estaban pechados os mercados de proximidade, nos que moitos vendían, defendimos a apertura deses mercados de proximidade, esperamos tamén que en canto se abran os restaurantes defenderemos o consumo de produto galego nos restaurantes, e en definitiva Merca Proximidade naceu para iso e naceu tamén como un mecanismo de solidaridade, porque a través de Merca Proximidade tamén neste tempo levamos consumido moito produto, adquirido moito produto galego de máxima calidade para repartir nos comedores e bancos de alimentos, nas residencias de ancians ou tamén nos hospitais galegos. Polo tanto, a campaña pretende, en definitiva, reforzar o consumo de produto galego, de produto de proximidade, recordándolle a todo o mundo que é un produto de máxima calidade e que ten que ir ligado a esa gastronomía que tamén defendemos como algo noso.